por ter ese interés neste 20 aniversario do Bravú. Xa sabedes as orixes, a mí podo volver a explicálas. En todo caso, quería comentar, hai alguén da parte de Cangas ou de Moaña? De Cangas, sí, algún hai. Porque frente a tese do Bravú, frente a tese dominante, que di que o Bravú é o cheiro do bravío, da carne, do monte sen castrar, que era que eu dominaba. A parte, creo que tamén comentamos no documental, que esa palabra rimaba con corto pelo do andrú de siniestro, parecíanos un mantra tibetano, empezar con ese bra e esa condensación do bu. Pois hai unha teoría que defende un xornalista de Vigo que se chama Antonio Fea, que di que esa palabra bravú é unha creación de Cangas, concreta. Sí, que fai mención a un... Pois estamos aí boicoteando as miñas fillas, pero fora deso... que fai mención a un perfume que chamaban Tabú, que utilizaban intensamente a rapazos que traballaban na conserveira de Masó, que depois de estar todo o día traballando co peixe, collían un cheiro forte, entón misturábanse, inzábanse co champú non, coa colonia Tabú, entón todo xente a mistura entre a palabra bravío e a palabra tabú, naceu a segunda tese do bravú. En fin, como di outro, se non é vero, é ben trovato. Aí quedan as dúas ideas. A cuestión é que pasaron 20 anos, e foi maravilloso, como comentamos, que se xuntasen os rapaces decidan montar un nome, e iso tiña repercusión na cultura, houve grupos bravús, antibravús, etc. Nos queremos reivindicálo, por varias razóns. A primeira razón, porque pasamos moi ben, e foi algo moi fermoso. A segunda razón, porque a xente nova ten dereito a coñecer o que aconteceu. No rock galego xa hai unha tradición, entre aquilo que dicíamos, de que o galego non valía para rock and roll, non é dixo de María Yáñez, que aquí virá, probablemente xa o comentei tamén, que pero xos non eran para a cabeza, eu me darei escuitando rock en galego. E iso temos que sabelo tamén, mesmo alén do gran motor que foi o Xabarín. Ás veces vou a algún instituto e poño vídeos dos rastreros, tractorada, e unha razón moi típica que me digan, pero neno, eso existe. No, a xente xa non sabía, xa non sabe que iso acontece. Finalmente, porque a causa do bravú, que a creatividade e a lingua galega é absolutamente necesaria nestes tempos. Por iso, os diplomáticos de Monte Alto volvimos a xuntar e fixemos unha nova versión de Todo Frente ao Mar, que cantou García e Celso Emilio Ferreiro, e hoxe imos presentar ese vídeo ás 10, se estades por aquí, 10 menos 10, neste Falpón, xa non vai tanta calor, un vídeo subversivo, porque, atención señora, nese vídeo vai aparecer a Coruña e Vigo como a mesma cidade. E que revén o refranto, hostia, claro, sí. A mí non me parece normal, e non sei se a vós, que as relacións entre as dúas cidades máis importantes, o número de poboación de Galiza, estean supeditadas a relacións públicas a catro rapaces que tomaron 4 claretos o día do fútbol. Hai un interese que nos levemos mal. Demos un paso cara adiante, e o mellor, se hai comunicación entre as dúas cidades, as cousas van cambiar tamén para este país. E digo que a Coruña e Vigo son a mesma cidade por unha razón. Dende os ollos do mar, a Coruña naceu do mar, Vigo naceu do mar. Son dous pontóns de recalada, nada máis. E cando un rapaz dos Mallos ou de Monte Alto vai a Vigo e descubre Beade ou Matamán ou Teis, dese conta que está na casa. Ou cando unha rapaza de Teis, de Beade ou de Coruxo vai a Coruña e para polos Mallos, polos Castros ou Labañou, dese de conta de que está na casa. Pero que ninguén nos fala na Coruña de Matamán, nin de Beade, nin de Teis. E en Vigo ninguén lles fala de Labañou, nin dos Mallos. A medida que nos vayamos recoñecendo, as cousas van cambiar. E por iso tiña que ser aquí en Cans, no centro do mundo, este paraíso da creatividade e do orgullo, onde lanzásemos esa mensaxe. O ano bravú principia, como non pode ser de outro xeito, con esa presentación mundial e con un blog que armou Dani Guezeta. Un aplauso para Dani. Contamos un blog, porque bueno, xurxo foi no festival, xa que lanzou así un... casi era un cantar o desafío, non? A ver quen, pues, quen collía ese testemunho, non? A ver quen se metía a traballar co tema. E, bueno, nos dende que feta música, pois recollemos o desafío e empezamos a traballar nun blog que está aí aínda a medio facer, estamos dándolle caña, que seguramente o enderezo será bravuxexe.net. Estamos aí aínda xuntando 6 euros precisos para pagar e ter o enderezo. Nada, e aí o que se vai facer é condensar todas as actividades que vayan facendo en todo o país alrededor do bravú, porque este é un tema que está facendo totalmente dentro de autoxestión, asociacións pequenas, como podemos ser nós, que somos tamén da Festa Fol de Vilariño, lá en Nuío,
xente, pois, non sei, tamén vai haber pardiñas, vai haber actos, vais a facer actos en calquera sitio do país, tamén convidamos a todo mundo que queira, pois, poñer o seu gran de areia, facer calquera cousa, pois que entre no blog, que se comunique con nós, tamén seguramente nas redes sociais teremos, pois, dentro de pouco, un perfil, unha página destas, pois para centralizar un pouco aí todo o que se vaya facendo, porque a idea é facer, non facer o mellor un grande festival, sino facer moitas cousas pequenas en moitos sitios para espallar de novo, o que decía Xurxo, pois que a xente nova pois coñeza o Bravú, porque os rapaces de 20, 25 anos que nacían daquela, pois non coñecen ou saben, algúns non saben ben o que foi o Bravú. Entón a idea é volver a espallar esa semente e bueno, que a xente saiba o que se fixo e o que se leva facendo nestes 20 anos. E o que se pode facer. E o que se pode facer. Porque esa é a clave, é ese libro que coñecedes, 50 anos de rock, malditismo, na música galega, e o que ten un glosario que aparece, ragamuffin, xa contei no documental, probablemente, non o contei, non. Pois non, aparece un glosario onde aparecen os termos do rock and roll e do folk, ragamuffin, ska, folk, e a única palabra que naceu aquí é bravú. Sinto-me moi orgulloso que os meus compañeiros e compañeiras de ter armado iso. E o que pretendo é que, o que pretendemos que, bueno, insisto, a xente que ten agora 20 anos, 15 anos, se xunten e creen novas estéticas, que pisoteen o bravú, que se caguen no bravú, e que creen novas estéticas, porque esta maravilla deste país da fin do mundo, con esta forza creativa que quen de dialogar con calquer lugar, de calquer planeta Terra. Un aplauso para Medea Yáñez, que foi a mentora que está chegando agora. E como dixo Dani, esta proposta é absolutamente aberta. O Bravú non pode ser patrimonio de ninguén. Efectivamente, ni sequera xuntamos 6 euros para ter un dominio. Pois xa che digo como é a cousa. Pero todos podemos facer, creamos ao longo de 20 anos unha rede de amizade que é un capital creativo absolutamente insuperable. Entón, podo dar algunhas novas. En setembro vais a facer en Pontevedra unha exposición. Xa está apoiada, xa está en xestión, vai ser maravilloso. Tamén podo anunciar o retorno de algún grupo mítico, como os Berjalludos, o primeiro grupo punk que houve pola banda da Coruña, que cantaba é justo no Loqueixo, é justo no Loxamón. E tamén podo anunciar o que decía Dani, a xestión Bravú. Pequenos eventos, os grandes festivais xa teñen a súa xestión propia, pero que dependen de nós. Por exemplo, queremos facer unha homenaxe á señora Xosefa de Bastavales, ou queremos facer unha homenaxe a Pinto del Bón, ou non homenaxe, simplemente encontros. E logo tamén queremos poñer en valor e derrubar certos tópicos que hai sobre o Bravú. Ou nomeadamente que era un fenómeno masculino, radicalmente masculino, sempre se di. Sí, era masculino no sentido de que os discos que saíron foron de grupos con rapaces, pero é que a artista máis grande do Bravú é Mercedes Peón. É dicir, un artista que colleu, aprendeu a técnica das señoras maiores, que creou unha estética nova, que triunfa nos festivais de vanguarda en Suecia, Noruega e por aí adiante, e que arma letras do século XXI dunha rapaza do século XXI. E tamén podría falar de Garotas da Ribeira, aquelas de Cazando Duro, ou tamén podría falar de Marisol Manfurada. En fin, pero para explicar xa e para concretar, queria comentar con máis detención e para que participásemos todos, como exemplo do Bravú, vou comentar dous exemplos do Bravú. O primeiro, ese encontro entre dous mundos, ese mundo que vende moi atrás, unha cultura profunda, e este mundo de ferraganchos, de marginación que nos toca vivir. O primeiro foi cando os diplomáticos de Monte Alto, hai moitos anos, 20 anos, fomos tocar o barco de Orras, non había autovías. Chegamos ali, 15.000 km da ruta, chegamos un palco precioso a carón do río Sil, ali estamos nós, fizemos as provas de son magníficas, fomos a ver un vaso, poden ser dous, íamos comenzar a tocar pola noite, dixo batería, as palabras máxicas, dixo 1, 2, 3, 4, dalle! En ese momento, escoitamos Augasi, música non, Augasi, música non. Un lote de señoras con as cazolas, mourando Augasi, música non. Soben ao palco, todas crechas Augasi, música non. O técnico de son, estes rapazes vinen da Coruña Augasi, música non. Como digo eu, en jevicheiras, adiantámonos pola dereita e pola esquerda. Xa estábamos a nos ali, como se di, pola arriba, abucharados tanta ruta e aquelas señoras que bicheiras triunfando, de repente abriuse un rejo no medio da xente e apareceu el, Graciano, o punky do barco. Unha guitarra eléctrica, cresta tipo punky, chupa de coiro, cato cravos cara arriba e a guitarra eléctrica en plan o indio Jerónimo das películas. Fíase avanzando sobre o escenario e di: tranquilos, nenos, mañá vou a misa de 12
e berro: auga si, misa non, auga si, misa non. Como dice otro, tocar, tocar non tocamos, pero aliviados quedamos. Claro, logo foi tomar un vaso, probablemente poden ser dous, non se deu erguir a tempo e non pude ir a misa de 12 a cumprir a súa promesa. Ben, o ano seguinte volvimos a Barco de Valdeorras, preguntábamos se a mañeran as cañerías, dixemos que sí, estábamos todos contentos, e tocamos, a cousa saliu ben, e o remate aparece Graciano, pero xa baixo, xa tiña outro... A cresta pun que xa estaba así un poquinho e tal. E logo que tens, Graciano, que che pasou iso? Nada, que aquí nesta vila a xente non quere a cultura. Eu esforzome por dinamizar, pero a xente non quere a cultura. E iso, nada, fixe unha obra de teatro en tres actos, sobre o sentimento do medo, do terror. No primeiro acto, non houve queixa. Plantei un lume a un coche, estaba o coche ardía e a xente miraba. Pero o segundo acto xa era máis interactivo, era coñer alguén, atalo con unha corda e quindalo pola ponte abaixo. E non querían participar. E ao terceiro ano volvimos, recén non xa cortara o pelo, xa non tiña que esta pun, que non tiña chupa de coiro, e xa era un teatrista normal e queadiño como o seu pai. Cante que talento se perdeu pola falta do apoio á cultura. Ese era o punquismo máximo que reivindicamos do Brangú. E outro exemplo máximo que tamén xa adiantei no documental foi o Encontro Brutal, Pinto Derbón versus Manu Chao, ano 94. Todo o mundo coñece a Manu Chao, todo o mundo coñece a Pinto Derbón. Manu Chao, eu ao principio por Manu. Naquele momento, Manu Chao acababa de deixar Mano Negra e estaba o home baixo de moral. Decía que, claro, con Mano Negra, decía Meneno, con Mano Negra toquei en Xapón. E despois, fun abre concertos de hip-hop e recorrí os Estados Unidos, de costa a costa. A música que se escoita en Xapón e a música que se escoita nos Estados Unidos é a mesma. Este mundo é demasiado triste. Este mundo é demasiado aburrido. Este mundo é demasiado triste. Este mundo é demasiado aburrido até que Manu Chao coñeceu a Pinto Derbón. Ben, para imos caracterizar ben o personaxe, porque todos coñecedes, sabes que Pinto Derbón é un poeta popular. A primeira peza foi unha peza de amor á terra, que creou. Creou unha peza por década, aproximadamente. En concreto, si era poesía telúrica, como a de Novoneira, amor á terra. En concreto, aos nitratos da terra, ao Nitramón. Eu digo Nitramón e vos decides 15, 15, 15. Nitramón! 15, 15, 15! Nitramón! 15, 15, 15! Nitramón! 15, 15, 15! Bueno, así seguiría. As patacas de cedo saíron podes, etc. Despois pasou directamente a canción social. A poesía como un arma de combate, porque non lle tapaban as fochas que tiña diante da estrada da súa casa, estaban unhas fochas, uns baches terribles, mandou unha carta á Xunta, mandou dúas, mandou tres, e finalmente armoulle unha peza ao xefe da COTOP, ao finado Cuíña, que dicía: pavimentame, Pepe Cuíña, pavimentame, hazme tuyo una vez más, tengo el carnet del Partido Popular. Todos, por favor. Pavimentame, Pepe Cuíña, pavimentame, hazme tuyo una vez más, tengo el carnet del Partido Popular. Ben, despois da poesía telúrica, Novoneira, despois da canción social, pavimentame, pasou á poesía futurista. Isto é, as máquinas como elemento que van redimir o ser humano. E moitos de vos saberedes cal é o maior invento da humanidade para Pinto Derbón, cal é? Non o sabedes, quen? O tractor, iba por aí, pero aquí hai xente erudita. Sí, estamos no campo. Hai xente erudita, sabia, que coñece o detalle. Para Pinto Derbón, a máquina máis perfecta que saliu da imaginación do ser humano é, insisto, un trebello perfecto que atende o nome de a motoserra. Entón, cando vos indique, por favor, decide única e exclusivamente a motoserra. Facemos unha proba. Un, dous, tres. A motoserra! Uah, que coro de cans. Vamos, vosas palmas. É a miña única ansia, a motoserra de color laranja. A motoserra! Encontrela era un experto e a promonte deixaba o deserto. A motoserra! Preguntoume a Guarda Civil: es una Husqvarna o es una Estil? A motoserra! Chegou o
ti anda a desilusión. Cando a motoserra non pasou a revisión. Ah, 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 ah. A motoserra. La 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 la. E agora sí, xa estamos ben ubicados, en principio, e pido perdón por ser redundante, podo explicar o que foi o encontro brutal entre Manu Chao e Pinto Derbón, aquel que decía que a música de Manu Chao era demasiado triste e o mundo era demasiado aburrido. O campo da festa era aproximadamente, non sei, como unha sexta parte deste campo. Xa sabedes que Derbón, o pemento, e hai que aproveitar ben o espazo. O escenario, como tinha que ser, é o remolque dun trator tipo Pascualine, que como lle chaman ali o chimpín, remolque pequeno. En riba do escenario, un francés, Pinto Derbón, un francés, Manu Chao, Pinto Derbón, con un micrófono cun cable rachado para que fixera ben ruido. Pinitramón, 15-15-15, Nitramón. Claro, a xente non lle facía caso nin pouco, nin moito, quen sería ese francés, Pinto con as súas caralladas. Ata que de súpeto subiu ao escenario ela, a reiña do luar da televisión de Galicia, Mercedes Peón, que tiña unhas gadellas magníficas, lindísimas, extraordinarias, colla pandireta. Eu aquí nunca cantei, por favor, esas palmas. Eu aquí nunca cantei, por ser a primeira vez, non sei como salirei. Entón, os veteranos e veteranas de Arbón dixeron: "Pero mi madriña, é Mercedes Peón a que sai na televisión, a cousa vai en serio, este é un espectáculo de categoría". Entón, para atencionala, subiron ao escenario eles tamén e tocaron música verdadeiramente grande. Tocaron ranchera mexicana. Cuando estaba yo en la cárcel, solito me entretenía contando los eslabones que en mi cadena tenía. Que noites tan negras dentro da prisión, soan os ferrollos, sopa corazón. E despois de escoitar a Mercedes Peón, a ranchera mexicana, viñan unhas rapaciñas que iban a clase de pandireta e cantaban pandiretadas en xebres tipo: "E eu caseime no araño coa filla dun arañone, a la bonita non é, provesí un rodamón e tuti. Ai la lelo, ai la le, ai la lelo, ai la lalo". Pero sobre todo cantaron cancións dos 40 principales, creo que escutaron eles. Cantaron en concreto aquela chavala italiana que chamaban Laura Pausini, que cantaba: se fue, la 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 la". E o Manu Chao estaba alucinado e dixo: "Mi madriña, isto parece Colombia". Non era Colombia, era Galiza no século XX, e 20 anos despois, século XXI, aquí estamos dispostos a seguir bourando nesa masa. O bravú, vivimos no cu do mundo, pero temos bravura para tronzar o universo todo. Esa realidade, e xa estou rematando, esa realidade entre o que somos e o que nos din que somos está en todas partes. Hai unha visión moito máis ampla do que é o noso país da que normalmente sabemos ver. Eu conto o noso caso, da Coruña. Dix: da Coruña, que repugnantes". Dixen iso, non? Estou aquí porque amigos coruñentes. Aí só falan castellano, unha cousa, pequeno Madrid. É tristísimo como ese preconceito que criou Paco Vázquez, como triunfou en todos nós, e mesmo na xente erudita, na xente analista do país. Cando a Coruña é un resumo de todo Galiza. A xente dos castros veu da parte de Lugo. A xente da Costa da Morte está na Gradorzá. Pola parte dos Mallos hai moitísima xente que veu de Valdeorras, etc. O que pasa é que ninguén nos lo conta, non o sabemos ben, non nos comunicamos. E como prova desta comunicación, esta pequena historia. Unha vez, tinha que lle facer unha entrevista aos percebeiros. A mítica, a xente que traballa no percebe, o risco da vida, etc. Entón preguntei por Corme, preguntei por Cedeira, e non atopaba ningún contacto. E hasta que me dixo un señor da Gradorzán, que da Costa da Morte, díxome: "Pero Xurxo, ti pareces parvo, o do Cancelo, díxome, Xurxo, ti pareces parvo. Andas buscando percebeiros pola parte de lonxe, e a carón da tua casa hai percebeiros aito". Efectivamente, eu era parvo, e claro, na miña casa, aí, na Rúa da Torre, en Monte Alto, bueno, Monte Alto queda máis arriba, nas Atochas, hai percebeiros de toda a vida que collen o percebe nas pedras da torre. Porque esas pedras da Torre de Hércules que todos visitastes teñen nome, pois que ninguén non lo di. Aí está a Rabaleira, o Xogadoiro, os coitelos de terra, os coitelos de mar.
E había dous rapaces que estaban apeando o percebe na Rabaleira, nunha situación, coñecinos ali, nunha situación alegal, por non decir profundamente ilegal. Estaban coñendo percebes en veda, non se podía. Era unha piña tan bonita, tan fermosa, aí na Rabaleira. Están apañando a piña de percebes e pasa por arriba deles un helicóptero. Colleron un medo, dixeron, mi madriña, é o helicóptero da comandancia, a policía vai nos caer un paquete, imos ir ao caldeiro, hai que safar, hai que marchar, pero estaban marchando e a piña de percebes era tan bonita, tan feitinha, que ainda volveron aí coa rapeta, a ver se eran quen de levala, estaban tal, volve o helicóptero. Nada, neno, temos que escaparnos, hai que fuxir aquí, vai ser un menos que unha multa terrible. E, en último momento, ainda quixeron volver e darlle coa rapeta a piña que quería vir e o helicóptero que volve, pero esta vez xa situouse enriba deles, de sobreticado. Peiteándolles as guedellas. Tiraron con todo, saíron cheos de medo e cando chegaron arriba viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba pola Coruña. E imaginade que imaxe tan pintoresca para o realizador madrileño ver os perceberos aí na torre. Entraron no bar do Tolín, eses bares que tiñan sempre a televisión arriba da porta, e conforme entraron pola porta dixeronlles: que guapos saístes na televisión. Pois iso, esa outra realidade que temos diante de nós e que non sabemos ver e que nos queremos ver e construir para reivindicar esa maravilla, ese país, esta realidade que chamamos Galiza. Temos co colectivo Inavi Kibitas un berro de Bernardino Graña que é Medre o Mar. Eu digo Medre o Mar e vos decides Medre. Fazemos unha prova. Medre o Mar! Medre o Mar! Medre o Mar! E para que a aventura continue, temos que botar un berro seco, un berro bravú, así que por favor, anicadevos o que estáis sentados e colledevos da man, anicadevos, se va a foder, para levantarnos. E colledevos todos da man. E os detalles anicadevos tamén, colledevos da man, todos e todas. Colledevos da man, e os poder anicados, o perro barbú, isto varía que xa, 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 vale, sabedes palabra, mantra, vou contar así, barbú, mantra tibetano, principia con ese exclusivo, con ese pé, expandese en ese A e logo condensase no V no U, barbú. Es que me diga, ¿a un cordillo? ¿Qué fue eso, cabrón? ¡Bravo! ¡Abaixo! Este tienes que aguantar muchísimo, Que arranxan os cabellos. ¡Bravo! ¡Cosa bonita! ¡Vinte años de Bravo! ¡Principio de Bravo! ¡Vamos a palabra! ¡Arriba ya! Deste home, simplemente, moitas gracias por estar aquí, por ter este pluriempleado, sí, non é o único tampouco, claro. Cando se ven acá, ves a traballar, contanos que imos ver, que imos poder ver dentro un pouco, en que vai consistir o ano, Braño? Si, sí, vamos a falarmos eso un pouquinho, agora imos ver a película que fixo Basilio Martín Patino, Compostela Capital Bravú, que é unha creación dun cineasta, que sabedes, un home xa maior, moi comprometido, fundamental, estudo do cine español, que achegouse a Santiago con ollos de neno e que é unha cousa, unha película realmente maravillosa. E logo, por favor, xa sabedes, ás 10 menos 10, digo ben, sí. Imos facer estreno mundial dese novo vídeo dos diplomáticos e logo xa podo decir, os casi todos os diplomáticos de Monte Alto imos tocar no Jaliñeiro. Estamos con os aportes.